Isto titúlase, como decía, é de Luis Mazás, e titúlase Bairro Operario, e di así o poder. Descrevo os corpos trémulos que remeten a linguaxe pétrea do pasado. O silencio dos servos non ten límites, cando a amargura xintila fora da lóxica nos órgaos da erva sidreira a evocar a luz transitoria da vida. Un chafariz da mitoloxía dos tellados expande a libre adversión a imaxen recta dunha palabra extinta no dicionario do tedio. Agora é cando comprendo a verdadeira esencia do romantismo, desexar apenas apalpar a propia face, desterrar a molicie do meu cuarto, abrindo a xanela para a fulva adolescencia que apaga o reloxo das travesías polo labirinto escuro, abafante, mortal, estagnado entre as pálpebras.